O programa Convive Comigo é unha máis das accións que desenvolve a Asociación Arela para a integración da infancia e a mocidade en risco de exclusión ou en situación de desprotección. Con esta campaña preténdese formar un banco de familias que poidan traballar cos adolescentes os problemas que teñen coas súas familias de orixe. Queremos facer un chamamento a familias ou a persoas a título individual que estén interesadas en axudar a integración ou a corrección desas medidas que fagan que estas persoas poidan volver a integrarse no seu propio ámbito familiar. A acollida destes adolescentes pretende crear un ambiente socializador e positivo que lles permita modificar as circunstancias que motivaron a medida xudicial, para que non reincidan nos mesmos feitos, comportamentos e actitudes. O obxectivo é que poidan ser reintegradas nas súas propias familias cun cambio de hábitos adquirido. O perfil que se busca son familias ou individuos que teñan unha especial sensibilidade cara aos adolescentes e que estean dispostos a recibir asesoramento. Aínda que non é imprescindible, valorarase a experiencia en acollemento ou formación no ámbito social. A necesidade de buscar estas familias é precisamente para poder executala, pois cunha familia diferente a deles, que lles poida servir un pouco como exemplo, no? E unha educación de forma máis natural, para que aprendan diferentes formas de relacionarse e dunha socialización máis positiva. Traballarase de forma individual cas familias acolledoras cando se inicia a convivencia e faránse sesións formativas grupais sobre a adolescencia, a lei do menor ou tipos e situacións de violencia. As persoas interesadas poden contactar ca asociación a través do teléfono 986 21 25 37 ou enviando un correo electrónico a convive@arela.org.